O Bloque Nacionalista Galego explicaba esta mañá en rolda de prensa unha moción que ia presentar na comisión informativa que se celebraba esta tarde para a formación dunha comisión de festas permanente. Nos últimos días, nós, como sabedes, fomos máis ben parcos en declaracións en torno ao conflicto xurdido alrededor das últimas festas de San Paio, porque entendemos que, por un lado, hai que resolver o problema que se xerou. Aí entendemos que entre todos, na medida do posible, debemos colaborar para que a situación sexa o menos mala posible, pero, por outro lado, tamén entendemos que é o momento de facer unha reflexión entre todos os grupos políticos que compoñen a corporación municipal e tamén dos axentes sociais estradenses. Para nós esta situación podemos decir que xa sería vir. Xa o BNG xa ven presentando históricamente unha proposta para constituir unha comisión municipal de festas. Presentouse unha moción neste sentido tras o conflito das festas do ano 96, volveuse a presentar tras o conflito das festas do ano 98, e neste momento nos entendemos que quedou claro que a proposta que realiza o BNG é procedente e que non debemos deixar ao azar a organización de unhas festas que non son as festas parroquiais, sino que son as festas de San Paio, pois son un pouco as festas de todo o concello, representan a estrada fora do que é o ámbito local. Entón, nos entendemos que a proposta que realizamos, que a constitución de unha comisión permanente de festas. Vos sabedes, o Concello ten unha área de festas, está integrada na Concellalía de Cultura. A Estrada ten bastantes eventos festivos, ademais do San Paio está o San Martiño, o Magosto, que se ten realizado, que nos entendemos que sería positivo volver a recuperar no mes de novembro, as festas do Nadal, o Entroido, a Pascua e a Festa do Salmón. É dicir, son bastantes eventos festivos, todos de relevancia, que non son únicamente para os habitantes da vila, sino que participa deles a xente de todo o rural. Entendemos que é necesaria a constitución dunha comisión permanente de festas que estaría integrada como presidente polo concelleiro delegado de Cultura ou área que no seu momento, é dicir, no futuro asuma a competencia nas festas, que, como vos decía, desempeñará a presidencia desta comisión, un concelleiro de cada un dos restantes grupos políticos municipais. Entendemos que todo o mundo ten que implicarse e participar na organización das festas. Non queremos que teñan unha componente partidaria, senón que haxa o pluralismo que os veciños determinaron a hora de compoñer a composición municipal en cada convocatoria de eleccións que se celebre, un representante das distintas entidades culturais, veciñais, deportivas, profesionais, que teñen actuación e implantación fundamentalmente na vila, pero, é dicir, pode ser de todo o ámbito municipal, e estas entidades que se determine quen vai a compoñer a comisión de festas, o representante nunca o vai a ser a título personal, senón representante desa entidade. Se esa entidade cambia a directiva ou nomea outra persoa, a persoa que formou parte inicialmente deixaría de formalo, porque quen forma parte da comisión
na nosa proposta é a entidade, non a persoa física que a represente en determinado momento. Engadimos un elemento que non se dou, entendemos que non se dou nesta última comisión, pero sí ten ocorrido, dicir, que queda claro por esta proposta que nos facemos que ningún dos membros da comisión ni ningunha persoa con un parentesco de consanguinidade ata o cuarto grado ou de afinidade dentro do segundo, con calquera dos membros desta comisión pode contratar ningún tipo de actividade ou suministro coa Comisión de Festas. En canto á elaboración dos programas de actos, cada asociación ou entidade correspóndelle facer unha proposta de actividades da súa área, é dicir, propostas de actividades culturais durante todas as festas pois ás asociacións culturais, é dicir, chegar a un consenso despois na comisión, pero cada unha que é a que mellor coñece cada campo específico e pode tamén prestar colaboración, pois realizar esa proposta e acadar un programa de consenso, variado e de consenso. A comisión será a que teña que aprobar o programa das festas. En canto ao financiamento e os orzamentos, será a propia comisión a que se encargue de elaborar os orzamentos das festas, así como da súa financiación por medio de as xa coñecidas subvencións do Concello e xestionar con outras administracións que acheguen fondos económicos a taxa voluntaria que se establece para os veciños e o petitorio entre comerciantes, hosteleiros e empresarios, a edición patrocinada do programa das festas ou calquera outra fonte de ingresos. Nos entendemos que deste xeito se evitarían os imprevistos que se daron os problemas deste ano e, ademais, cada vez é comprensible a vista do sucedido coas últimas comisións, é máis difícil atopar persoas que a título individual e de maneira absolutamente altruista acepten formar parte dunha entidade que a vista está os riscos que ten non facer unha xestión correcta e ben pensada, non?